Sen novidade respecto ao paradoiro de Félix Triñanes, o pescador desaparecido dende o pasado luns pola noite, despois de sair da súa casa para ir pescar á praia de Mañóns, como adoitaba facelo habitualmente. Por cuarto día, o operativo de busca centrouse nos arredores do areal, poñendo foco no lugar no que apareceu o seu vehículo, onde mesmo se chegou a desbrozar coa axuda dun trator unha zona de abundante maleza. Por terra participaron na busca novamente 4 patrullas da Garda Civil, así como efectivos do Servizo Municipal de Protección Civil e Policía Local, os que se sumaron tamén familiares e veciños en xeral. Por mar contouse co apoio de numerosos mariscadores e incluso un mergullador particular. A melloría do tempo propiciou tamén a incorporación do helicóptero da Garda Civil, que dende o aire rastrexou, como xa fixera durante toda a xornada de onte, diversas zonas próximas á súa vivenda e tamén a costa máis próxima ao areal. Co paso dos días, as esperanzas de atopalo con vida son cada vez máis escasas.